Vamos a intentar corregir a vosa ignorancia sobre este tema. Permítanme que me mostren un modo algo efusivo para decir que, na miña opinión, William Shakespeare é a persoa máis importante da historia da humanidade. E despois desta afirmación quero disculparme diante de persoas aquí presentes que opinen que a persoa máis importante da historia da humanidade sexa Jesús de Nazaré, ou Maomé da Meca, ou Buda Siddhartha. Pido disculpas a quen pense iso, mas na miña opinión Shakespeare é moito máis importante que os tres xuntos, porque precisamente Shakespeare librou-nos deles. Estes tres ofrecennos unha vida virtual despois da nosa morte física, indemostrable, e que está composta basicamente de relatos fantásticos. Ao mesmo tempo di que as nosas accións neste mundo non son nosas, sino que están influídas por seres invisibles que son anxos ou demonios, e que actúan nesa tensión do ben e do mal e manipulan-nos, e que eses anxos ou eses demonios son os culpados polas nosas boas ou más accións. Shakespeare nega-o. Shakespeare di que somos nós os responsables. Ainda que di que a maquinaria que temos no noso interior, que chama comunmente alma, é moi complexa. Pois ben, William Shakespeare foi un auténtico espeleólogo que penetrou nas máis pestilentes corredores do laberinto da alma humana para revelalo. Hai un psicólogos argentinos que publican libros que afirman que todos levamos un heroe no noso interior. E se William Shakespeare confirma, efectivamente todos, cada un de vos, no seu, temos un heroe no noso interior, mas tamén temos un cobarde, un traidor, un mercachicle, un místico, un verdugo e unha víctima, un cabaleiro e un canalla. É responsabilidade nosa, esta é a horrorosa liberdade que nos concede William Shakespeare, é responsabilidade nosa ver a cal desses personaxes lle damos o protagonismo na obra de teatro que é a nosa vida.